As operacións contra o narcotráfico non cesan nas Rías Baixas. Nas últimas semanas son numerosos os operativos levados a cabo polas forzas de seguridade para frear o tráfico de drogas. A última intervención tivo lugar este mércores e se levou a cabo en diferentes puntos das provincias de Pontevedra e Lugo. Foron os axentes da ECO en Galicia da Garda Civil os que encabezaron un operativo dirixido polas investigacións do Xulgado Central número 6 da Audiencia Nacional. As forzas de seguridade comezaron ás 8 da mañá unha serie de rexistros na costa lucense e principalmente en Vilagarcía, Vilanova, Tui, Pontareas, Vigo e O Porriño. O resultado da operación saldouse con máis de 15 rexistros e un total de 10 detidos, investigados por pertenza a organización criminal dedicada ao tráfico de drogas e ao branqueo de capitais. Entre os detidos atópanse veciños de Vilagarcía. Nesta vila, a operación levouse a cabo en diferentes zonas como Rubiáns e Alomba. Precisamente, en Rubiáns, un dos detidos, xunto coa Garda Civil, percorreu o inmoble e o xardín durante bastante tempo. A operación está baixo segredo de sumario e se descoñecen os materiais e as cantidades incautadas nos diferentes rexistros. Inda que testemuñas que se atopaban na vivenda de Rubiáns advirten que a Garda Civil comisou 2 motos.